Que se viaxar da felicidade? A min sí. E a ti? Lonxe do que poida parecer, non é unha pregunta retórica, aínda que a práctica totalidade da poboación nos custe creelo. Uns porque non sabemos vivir de outra maneira. Outros pola idea que teñen. E outros moitos por esta manía extraña que temos de pensar que todo é mellor nun lugar lonxe do que estamos. Admito que estes picazos co que os viaxeiros enchemos as redes sociales non axudan. A vida é un libro e aqueles que non viaxan só leen unha páxina. Ou... non viaxamos para escapar da vida, senón que viaxamos para que a vida non se nos escape. E claro, aqueles que non o fan pensan que así igual se arreglaban todos os seus problemas. E vou dar a miña opinión a modo de dous consellos, os dous igual de importantes. Se crees que debes viaxar para topar algo que buscas e non encontraches, aínda que non sepas o que é, pero crees que ese algo está aí fora, corre, boa, vai. Porque poucas sensacións son peores que as de estar convencido de algo, pero por medo ou por comodidade, non irá por él. Ou quedarse ca dúbida de que pasaría se. Cúrtame pensar nunha frase máis agobiante que esta. Pola contra, se estás contento co que tes, ou non, pero crees que aí fora non se che perdiu nada, que a terriña está para aproveitala, non te deixes influenciar por todo aquelo que os inconformistas e nómadas che poidamos decir. Estás onde queres estar, no entorno que a ti che fai feliz. Non se che escapa a vida. Non te deixes guiar polos topicazos. Estás vivindo a vida que a ti che enche. O único que pretendo chegarche con esta reflexión é que non pretendas vivir a vida que crees feliz ou que fai feliz a outros. Pero proba todo o que te apeteza, sen límites. Se hai algo establecido, podes rompelo. E se che gusta o de sempre, fai o de sempre, non te deixes levar pola moda. Eso sí, que non viaxes non quere dicir que non te culturices, que te limites, nin que te cerres en banda. O mundo é moi grande e podes ofrecer moitísimas cousas, incluso dende casa. Algúnas das persoas as que máis admiro prácticamente non saíron do país ou incluso nunca o fixeron. Aquí entra o punto de siempre de se realmente Portugal conta como viaxar ao estranxeiro ou non. Pero son persoas de mente aberta e culturizadas ata límites que oxalá algún día eu poida rozar. Non é cousa do viaxe, é a paixón. A paixón é o que nos fai grandes. A paixón pola terra ou polo viaxe. A paixón pola vida, en definitiva.